Radio na Biblio. Alumnado de quinto de primaria, CEP Celeiro. Programa número 5, adicado ás letras galegas coa homenaxeada este ano Luísa Villalta. Aos micros están Paula, Adriana, Ikram, Antón e David. E nos controis de música e son, Denís e Pablo. Música sementeira, cantada polo alumnado de sexto de educación primaria. Bos días, somos David, Antón, Ikram, Adriana e eu, Paula, algúns dos alumnos de quinto de primaria do CEP Celeiro. Hoxe imos falar das letras galegas, do que lle pasou a Luísa Villalta, en que traballou e da súa carreira. O 17 de maio celébrase o Día das Letras Galegas en homenaxe á fecha de publicación do primer libro en galego de Rosalía de Castro, Cantares Gallegos. En efecto, Rosalía de Castro foi a primeira homenaxeada 100 anos despois, en 1963. Luísa Villalta tivo unha carreira en violín e foi escritora. Algunhas das súas cancións poden ser Solitario ou Rúas despoboadas. De feito, o violín tivo tanta influencia na súa vida que escribiu algúns cancioneiros como, por exemplo, Melodía de palabras. Luísa Villalta escribiu moitos libros, entre eles A chave do tempo. É unha novela que conectou co público hai 20 anos e que a editorial Cuarto de Inverno reedita acompañada das ilustracións de Zaira García. Luísa Villalta Gómez naceu o 15 de xullo de 1957 e morreu o 6 de marzo de 2004. Escribiu poesía, teatro, narrativa de ficción, ensaio, artigo e traducción. A Real Academia Galega escolleu a Luísa Villalta como autora homenaxeada. Cando Luísa Villalta naceu aproximadamente en 1957 en San José, Costa Rica, o seu pai, José María Sibaja Oviedo, tiña 25 anos e a súa nai, Mercedes Villalta, 25. Estudou na Escola Xosefinas da Rúa Juan Flórez e no Liceo Eusebio da Guarda. Licenciouse en Filoloxía Hispánica e Filoloxía Galego-Portuguesa pola Universidade de Santiago de Compostela. Tamén licenciouse en violín. Na obra Pensar é escuro recupéranse os 4 títulos que Luísa Villalta dispuxo en vida para a súa publicación. Música reservada, 1991. Ruído, 1995.
Brota ao interior do ollo, 1995, e, en concreto, 2004. Estes versos converteron a autora nunha das voces máis importantes da poesía galega do noso tempo e consagráronha como unha creadora singular e inimitable. O libro de poesía O outro lado da música publicouse nos Solpores dos anos 90, abeirado polo contexto da escrita poética e ensayística declaradamente musicais e da súa autora. Outro libro da autora é As palabras ingrávidas, edición facsímile dun poemario inédito que agora se suma acompañado dun estudo introdutorio que contextualiza a obra no conxunto da produción da autora e da razón das principais claves literarias que a sosteñen. O texto recuperado forma parte do legado Luísa Villalta que se custodia no Centro Ramón Piñeiro e constitúe a primeira entrega da Biblioteca Luísa Villalta. Outros libros de Luísa Villalta son Música reservada, Ruído, en concreto. A peza O incerto señor Don Hamlet, príncipe de Dinamarca, foi até o de hoxe moi pouco estudada e analizada. Álvaro Cunqueiro ten manifestado que a súa obra dramática é produto dos moitos anos que pasou a matinar na traxedia de Shakespeare, intentando explicarse a si mesmo a cuestión: quen é Hamlet? É a incógnita dunha ecuación que se formula exclusivamente en termos teatrais. O Ceib Celeiro ten unha longa tradición celebrando o Día das Letras Galegas. Este ano os nenos e nenas do colexio traballaron nas titorías aspectos fundamentais da súa vida e obra. Tamén se elaboraron marcapáxinas personalizados facendo unha exposición con todos eles na entrada do colexio. Grazas por escoitar a nosa presentación. Esperamos que vos gustara. Felices letras galegas.